Benvidos a todos e a todas a Finefilia. Hai unhas semanas tivemos a oportunidade de conversar con Uxía Caride, a xerente de Agapi, a Asociación Galega de Produtoras Independentes. Con ela falamos das iniciativas e das actividades que está a desenvolver a asociación, que ademais este ano acaba de cumplir 30 anos. E a continuación veremos unha entrevista que fixemos ao cineasta Alberto Lobelle, que ademais foi finalista aos últimos premios Mestre Mateo como mellor documental coa súa obra Pico Sacro. Bueno, son Uxía Caride e traballo de xerente de Agapi, que é a Asociación Galega de Produtoras Independentes, que é unha entidade privada sen ánimo de lucro que naceu hai xa 30 anos para defender e promover a produción independente galega. Neste momento agrupa 40 empresas, que é o seu máximo histórico, o que tamén dá boa conta do momento que vive o sector audiovisual, que é un momento esplendoroso e moi fructífero. E, bueno, somos unha asociación que defende que se siga facendo cine no país, tamén en galego, diverso, e que, bueno, poidamos chegar a un audiovisual que traballe para todo o mundo, dende aquí, dende o local, dende o territorio. Dende Agapi o que facemos por unha banda é defensa e apoio a todos os produtores audiovisuais galegos. Isto é representación sectorial, tamén facemos un traballo de lobby, acompañando as empresas cando teñen algún tipo de problema, tamén intermediamos entre as administracións, as institucións, traballamos tamén en liñas de análise de políticas audiovisuais, traballamos tamén redactando ou intentando mellorar as condicións de acceso de cartos, digamos, de concorrencia pública competitiva, que esas bases estén abertas, sean ecuánimes, teñan uns criterios avaliables que sean interesantes para todas as empresas, e a maiores, digamos, deste traballo máis específico, tamén facemos informes, publicacións, recabamos datos de como está o sector audiovisual en Galicia e facemos tamén un traballo de formación que está tamén na base estatutaria da nosa asociación, que ten que ver un pouco con achegar formación nos últimos anos, ademais, dunha maneira moito máis centrada a chegar formación aos centros de ensino. Vimos con un proxecto que se chama Roteiro e as produtoras executivas traballando nos últimos anos cos centros de ensino de toda Galicia para levar adiante unha proxección que trata de impulsar e visibilizar as mulleres produtoras galegas acompañado dun coloquio. Neste coloquio intentamos falar de audiovisual, pero non só, sino tamén de feminismo, dese teito de cristal que teñen as produtoras e as mulleres en xeral na vida para chegar a cadar eses postos de responsabilidade. E, bueno, con este roteiro xa levamos percorridos máis de 25 institutos e agora este mes, en abril, arrincaremos na provincia de Lugo e de Ourense, achegando esta actividade a 12 centros de ensino nos próximos meses. Alén destas actividades que temos cos centros de ensino, deste roteiro de mulleres, vimos de rematar agora no mes de marzo unha actividade que impulsamos este ano por primeira vez, que se chama Xornadas Profesionais sobre produción independente galega, que levamos adiante nas 3 universidades de comunicación audiovisual que existen na actualidade en Galicia, que son na Coruña, na Universidade de Vigo e na Universidade de Santiago de Compostela, para levar adiante, digamos, os profesionais en activo de todo o sector audiovisual galego ás aulas, con eses estudantes que no futuro van a ser os profesionais do sector audiovisual. A maiores dese traballo nas universidades, levamos estas xornadas profesionais tamén a 4 escolas de imaxe e son públicas, tamén de Galicia, unha por cada provincia galega. Estivemos no Centro TIC de Lugo, estivemos na Farixa, en Ourense, e logo estivemos nas escolas de imaxe e son de Vigo e tamén na Escola de Imaxe e Son de Coruña. E, bueno, con isto pechamos este percorrido por 7, digamos, centros de ensino profesional e, bueno, tratamos de dar así cobertura a unha carencia que sempre nos repiten nas escolas e nas universidades, e é que falta ese contacto entre o académico e o profesional. Entonces, bueno, nós tamén pensamos que podemos funcionar como esa ponte de enlace para eses futuros profesionais dunha maneira natural e orgánica, que é un pouco que intentamos en Agapi promover.
Como anécdota a contar que nestes encontros incluso ás veces xurden oportunidades laborais. Nun dos encontros na Universidade de Santiago, pois ao rematar houve unha persoa que se acercou a Gael, neste caso a Gael Herrera, a produtora, e dixolle, bueno, eu quero traballar contigo, sexa como sexa, ainda que sexa levando cafés. Entonces, bueno, foi Gael moi amable, que lle dixo, mira, toma o meu teléfono e chámame, porque vou iniciar unha rodaxe e de alguma maneira vou ver a forma de que poidas traballar con nós. Entonces, bueno, para nós eso pois, é un éxito e estamos convencidas de que ese é o camiño, de intentar establecer sinerxias naturais entre profesionais que están buscando pois, iniciarse de alguma maneira e empresas que sempre teñen demanda de talento novo, que de alguna forma ese contacto pois, abre oportunidades e son frutíferas a todos os niveis. Este ano vamos a repetir a colaboración tamén cos Premios Feroz, igual que xa fixemos ano pasado, que celebramos unha mesa de mulleres, pois vamos a volver a repetilo, vamos a celebrar unha mesa de mulleres que se chama Mulleres que Contan, e a maiores este ano vamos a falar tamén da produción especificamente na provincia de Pontevedra. Poñendo en valor que Pontevedra pois, empeza a ser un foco de atracción de audiovisual, vamos a falar do que foron dúas rodaxes recentes do ano pasado, que foron unha das rodaxes de Matriusca Cine e outra de Sétima, son ambas empresas da Agapi que rodaron na provincia de Pontevedra, e bueno, vamos a falar un pouco de eso tamén, do tecido empresarial na cidade e na contorna. Van a estar tamén Dani Freud por Matriusca, vai a estar Diego Avalle por Coven, que teñen ubicada a empresa en Vigo, e vai a estar Mercedes Hidalgo e Mónica, que teñen a empresa EMI Internacional ubicada en Nigrán. Entonces vamos a facer unhas mesas temáticas alrededor do que é a provincia de Pontevedra e o seu tecido industrial, especificamente no eido audiovisual, dentro dos Premios Feroz, en toda esa actividade paralela que eles levan adiante dende que fan os premios en Pontevedra, que como sabedes iniciouse o ano pasado a idea de traer a gala á cidade e vai a suceder de novo este ano. Outro dos proxectos da Agapi que temos xa celebrado 3 edicións é o Agapi Impulsa Copros, que é un programa de asesoramento entre menores de 30 e produtoras xa asentadas. Un pouco na idea esta que viñamos falando, de tender esa ponte entre xente que está empezando e produtoras xa que están traballando e que teñen xa unha bagaxe e que poden realmente ser pois un faro, digamos, para outros que ainda están nas súas primeiras experiencias laborais. Neste sentido, este ano vamos a lanzar a 4ª edición, seguramente xa no próximo mes de maio, e queremos facer tamén unha chamada aproveitando esta canle, buscamos proxectos que estén impulsados por menores de 30 anos e que necesiten, digamos, ese acompañamento para facelos crecer e para facelos pois, un pouco máis, digamos, candidatables a ser producidos, que ao final para o que nace, digamos, un proxecto, para poder facerse. Somos unha asociación, como dicía, totalmente aberta, transparente e que traballamos de maneira horizontal. Entonces estamos sempre abertas a que poidan entrar novos socios e socias que se queiran incorporar a este proxecto colectivo que pensamos que canto máis grande pois vai a ser máis rico e vai a ser máis interesante. Entonces, calquera empresa que traballe na produción audiovisual en Galicia e que queira formar parte da Agapi, pois o único que ten que facer é escribirnos, achegarse a nós e, mandaremoslle, digamos, os requerimentos formais que exixen os nosos estatutos para poder formar parte e, se eso se cumpre, pois estaremos encantadas de darlles a benvida e de seguir crecendo, Agora somos 40, o gallá, cando volvamos a facer esta entrevista, pois sexamos moitos máis. Voltamos aquí ao plató de Cinefilia. Hoxe temos o gran placer de ter connosco ao cineasta Alberto Lovelle, que é director dun documental, Pico Sacro, que ademais é un traballo que vai un pouco na mesma liña do traballo creativo que fixeron o Kusai co Monte Fuji ou Cézanne con o Monte San Victoire. Un documental que ademais de xa de estar percorrendo, porque está en proceso de distribución en distintos
moitos festivais internacionais, gañou o premio no Festival Finemística e está entre os candidatos aos premios Mestre Mateo deste ano. Que tal, Alberto? Benvido a Finefilia. Encantado de estar aquí, moitas grazas, un placer. Pois fálanos un pouco da xénese deste teu último traballo, Pico Sacro, un traballo que dicía, no? Un pouco na mesma liña creativa do diálogo, no? Entre un monte e o seu creador. Sí, bueno, eu de broma quero compararme, non, con esos xenios que comentas, pero bueno, sí que me serviron de inspiración porque para mí era moi importante, digamos, focalizar, non, algo nun elemento, neste caso unha montaña, non, coa carga simbólica que ten, para ver ata onde se pode chegar cando afondas, digamos, nun único elemento e focalizas todo aí, non? Me parecía moi interesante porque a montaña ten ese significado simbólico, non, del punto, digamos, de unión do ceo e a terra. Tamén, bueno, creo que a paisaxe transmite moitas veces cousas no noso interior e como resoa ao exterior no noso interior. Me parece que hai un diálogo moi interesante aí. Sí, un diálogo que se crea co espectador que eu, se me concedes las palabras, hipnótico, ¿no? Casi definiría, ¿no? Hai unha forta de ensoñación, ¿no? Ao longo deste traballo que se crea, ¿no? A nivel visual, a nivel de como percibe o mesmo espectador. Sí, a miña idea era un pouco tentar transmitir o que sentía eu, digamos, cando estaba neste sitio, cando estou ás veces nalgúns lugares, non? Que como que cando nos paramos a ollar e dedicamos un poquinho de tempo, como que os lugares nos transmiten sensacións e cousas, e creo que é enriquecedor a nivel non humano e incluso tamén a nivel mental, creo que axuda ás veces porque o contacto coa natureza como que por un lado te axuda a ver os teus problemas incluso de forma distinta, é como, non sei, casi unha especie de terapia, diría, non? Como que te perdes un pouco nos elementos que observas e como que te limpa un pouco tamén por dentro. E como foi o traballo de preproducción, produción posterior, é dicir, como foi o traballo, efectivamente, un traballo de campo verdadeiro, porque ti fuches ali desde diferentes perspectivas, ademais, en diferentes estacións, en diferentes climatoloxías, no? Tamén, que xeran sensacións diferentes, no? Como foi? Contame un pouco. Sí, a verdade é que é curioso porque, bueno, a idea primeira de facer unha peli sobre unha montaña aconteceume estando de ruta de sendeirismo polos Pirineos, onde vin ali unha montaña despois dunha hora andando, máis ou menos ou así, que me chamou moitísima atención e me quedei como maravillado por ela e cheguei á conclusión de que igual podía estar horas vendo a montaña tranquilamente, non? Do que me transmitía, do que podía recibir dela. Co paso do tempo, como que a idea de facer unha peli sobre unha montaña seguía aí, o que pasa é que xusto busquei documentación sobre esa montaña e tampouco atopei ao final nada, digamos, que me chegara máis alá do estético. E despois, lendo libros e demais, atopei un libro de mitoloxía galega que falaba do Pico Sacro e cando vin dixen, está aquí, o sea, non tiña que buscar moito máis lonxe porque o Pico Sacro pola carga simbólica, porque se pode ver desde moitos sitios da xeografía galega, como que me parecía un sitio idóneo. De feito, o raro foi incluso decatarme de que non había ningunha peli sobre el nin nada, porque o meu medo cando pensei no Pico Sacro, digo, seguro que xa se fixo algo antes, non? Entón me sorprendeu realmente que non houbera nada. Sí, a verdade é que foi máis retratado o mellor o Pindo, non? Sí, por exemplo, claro, hai outros montes, non? Pero curiosamente o Pico Sacro coa carga simbólica que ten, estando preto de Santiago e demais, é certo que non é moi alto comparado con outros, pero creo que ten tamén algo especial, non? E me gustaba eso, o potencial que lle vía, tamén incluso a forma, creo que é moi interesante, non? É como un Monte Fuji galego, digamos. Pues sí. Los que fan montañismo lo saben seguramente, pero sempre os comentan los que viven nos Alpes, ¿no? Que se sabe que o monte è vivo, ¿no? Dice, la montaña se muovese, ¿no? Si muove, ¿no? Lo dicen in italiano. La montaña si muove, è come un ser vivo, ¿no? Que é o que transmites ti tamén con esta obra. Sí, a miña idea desde logo era como personificar un pouco, non, o monte, porque me parecía moi interesante traballar co monte como algo inanimado,
pero con algo que realmente tamén ten cambios, pero a unha escala moitísimo máis grande, non? O sea, ao final a pedra tamén cambia, e o monte tamén cambia, se erosiona, hai movimentos de placas, entón me parece que hai un diálogo moi interesante como distintas capas temporais, desde a nosa capa temporal, digamos, humana, non? A escala que é tan pequena, comparada igual coa escala dunha montaña e da xeoloxía que é, non sei, é enorme, non? Sí, porque hai tamén unha... Non quero desvelar moito para os espectadores, pero sí que hai unha viaxe interior tamén no monte, non é só lo que se ve exteriormente, ¿no? Tamén interiormente, ¿no? Hai un plano que entra na gruta e, sí. E se notas las entrañas, ¿no? Como que ten un alma, l'alma viva que ten o monte, ¿no? Sí, para mí era fundamental, non? Documentándome co Pico Sacro, saber que había covas, e me parecía moi importantes tamén o significado das covas como lugar de transformación, de paso, non? Dunha realidade a outra, de coñecemento. Entón me parecía que era moi interesante tamén falar, sí, estar un pouco nas entrañas da montaña, tentar un pouco sentir o que sentía, non? Como esa especie de ser vivo. Estás nun proceso agora de distribución do filme, non? Que opinións tes dos espectadores que xa viron a película ou en xeral como foi acollida tamén noutros festivais? Falamos ao principio tamén tiveches un premio importante, pois fálanos un pouco. Sí, bueno, a nivel de festivais a verdade é que non funcionou todo ben que eu quixera, pero bueno, isto creo que é bastante habitual, non? Nos pasa a todos os creadores, porque creo que tamén é un tipo igual de proposta que está un pouco alonxeado do que, digamos, do que se leva hoxe a nivel de discurso, a nivel formal tamén. Pero bueno, creo que eu quería facer tamén un pouco a peli que creo que necesitaba facer, que falaba tamén un pouco da crise da ollada contemporánea, non? Que non somos capaces de focalizarnos en nada, as redes sociais e a dinámica que levamos no día a día como que tamén vai un pouco nesa liña, entón parece que non temos tempo de pararnos a pensar e a ollar, non? E a peli é unha proposta que vai por aí. E de feito, bueno, en xeral a resposta foi boa, tamén moita xente me dixo que era como algo moi exixente, que poñía a proba a paciencia do espectador, pero creo que é interesante, non? Tamén tentar remover cousas dentro, incluso para que marches da sala, se non che gusta, creo que é moi necesario facer propostas que mobilicen un pouco o espectador e que digamos que o confronten contra outro tipo de realidades, se queremos, non? Pois certo, sí, sí. No teu traballo anterior, tamén, nos dos teus traballos anteriores, Paisaxes na Capelada, tamén dialogas coa paisaxe, cunha paisaxe moi especial tamén, preto de San Andrés de Teixido, bueno, fálanos un pouco deste outro proxecto. Sí, Paisaxes na Capelada naceu coñecendo a localización, non? Da Serra Capelada e demais, e me pareceu que era, o sea, increíble. Fun de visita algunha vez por ali, creo, o sea, cheguei á conclusión de que o sitio tinha unha forza increíble, non? E tamén como que te transmitía algo, ten certo magnetismo para mí, sen dúbida, non? Polos cantís, pola climatoloxía tamén bastante adversa ás veces, pola orografía, non sei, é como un lugar especial. Entón, para min era importante tamén, digamos, é importante escoller localizacións que me chegan de algunha maneira, non? Porque ao final paso moito tempo ali, entón para min é fundamental que o lugar me diga algo, que me conte algo para que eu tamén queira estar ali horas e demais, ás veces con equipo, outras veces sen equipo, pero para min é fundamental a localización porque é como un lugar tamén de búsqueda, tanto, digamos, do exterior como búsqueda interna miña, non? Como que me cambian tamén as pelis que fago cando estou moito tempo nun sitio. E preto de ali, máis ou menos preto, está San Sadurniño tamén, que ti colaborastes con ese proxecto fabuloso que organiza Manolo González aí, e fixeches un traballo aí, donde traballaches sobre o rostro, que ten alguna similitudine tamén con o traballo que fixeches coa paisaxe, non? Fálanos un pouco desta conexión aí. A verdade que esa foi hai uns anos, pero bueno, foi un traballo que lle teño moito cariño, non? Porque sí, me gustaba tamén traballar, digamos, o rostro como se fora unha especie de paisaxe, non? Para mí, unha das claves, digamos, no cinema é o tempo, non? É como nos vai cambiando, como vai incluso moldeando un pouco a realidade e a nosa percepción. Entón, me gustaba moito
traballar así, a ese nivel, con rostros humanos, non? Igual que, por exemplo, facía Warhol cos Script Test, ou los Nizza, por exemplo, con tamén unha peli que se chama Retrato, que me parece fantástica. Me gusta moito eso, que pasa cando poñemos a xente fronte á cámara e deixamos tempo para que incluso ás veces se incomoden, non? Igual que buscamos a veces incomodar ao espectador, me gusta tamén o que aparece realmente nas persoas cando non lle dis que teñen que facer e cando ese tempo se dilata. Como que aparecen aí reaccións interesantes, aparece vergoña, aparece honestidade, aparece orgullo. Creo que aparecen moitas cousas interesantes. En que proxectos estás a traballar agora ou que tes previsto gravar en máis ou menos breve tempo? Pois a verdade é que non teño moitas ideas agora mesmo, estou xusto rematando unha peza curta con material que gravei tamén no Monte Pindo, curiosamente, outra vez outra montaña. Parece que me encasillo, que non sei por que me tiran tantas montañas, pero hai algo aí que sí que me chama. Pero quitando eso non teño moito máis, a verdade. Creo que, en certa forma, con Pico Sacro como que cheguei a algo moi parecido que quería conseguir, que creo que é moi pouco habitual como creador, e de feito ata é un pouco inquietante porque digo, vale, agora que fixen isto máis ou menos é o que quería, realmente necesito facer máis películas. Pasa un pouco, teño esa sensación de, digo, bueno, non sei se farei máis películas, a verdade. Sí. Sí. Ah, esto es un anuncio que estás facendo aquí, no. Deixa o cine, sí. No, bueno, por lo menos acaba de montar este que estás facendo sobre Monte Pindo, porque aí seguro que hai material tamén moi interesante. Aí. Sí, é unha cousa moi pequeniña, non? Creo que, bueno, ten o seu punto, pero é unha peza curta, o sea, nada que non tan, digamos, grandilocuente como pretende ser igual Pico Sacro, algo moito máis sinxelo, e despois non sei, saberéis se realmente volvo a facer algo ou non. E viches alguna película últimamente que queres recomendar a los espectadores de Cinefilia? Sí, a verdade é que vin hai pouco, grazas aos premios Mestre Mateo, non? Vin Salvaxe e me pareceu unha película moi brillante por moitas cousas, porque gústame moito, digamos, o tema que trata, non? Que fala do lobo, do dañino a veces que o ser humano para o ecosistema e demais, pero sobre todo me parece brillante o achegamento formal e estilístico, non? Do filme, o sea, creo que amos animais como moi poucas veces vira eu nunha pantalla, non? E incluso hai unha parte tamén onde se abstrae do que son as imaxes reais, que me parece maravillosa, que é como unha viaxe, non sei, ás estrelas, e que creo que avanza, o sea, abarca desde o máis pequeno, non, ata para falar do máis grande que hai. É como que ten moitísimas capas. Realmente aínda lle estou dando voltas á peli porque creo que ten moitísima riqueza, a verdade. Sí, a verdade é que é un documental increíble, unha das grandes obras que se estrearon hai pouco e que fixeron o seu recorrido tamén por festivais. Pois moitísimas grazas, Alberto. Xa sabes, cando queres voltar aquí en Cinefilia, pois tes outra casa, máis ese cineclube, a sede do Cineclube Padre Feijóo, que aquí aman moito o cine en todas as súas vertintes e sobre todo cando é cine de autor. Moitísimas grazas a vos. Encantado de volver cando queríades. Grazas. Moitas grazas a todos e a todas por seguirnos. Vémonos a semana que ven, aquí en Telemiño. Mentras tanto, como sempre, feliz verán e buone visioni.